Pois moi bons días a todos e a todas. Agradecerlle a Economía Digital como grupo, pero tamén como diario galego, Economía Digital Galicia, pois a oportunidade de participar pois na presentación de un atlas que, como ben dís, sempre tivemos presenza, porque entendemos que a Unión Europea trouxo pois moitas cousas boas, e unha delas foi a modernización do sistema de medicións e incorporación de medidores en todo o que ten que ver coa economía, coa socioloxía e tamén coa sustentabilidade. Eu creo que esos indicadores o que nos fan é avanzar. Ademais, se fixo, sobre todo, dentro do ámbito público. A Unión Europea trouxo a incorporación da creación de institutos de medición de todos os indicadores, como digo, que teñen que ver coa economía e coa vida, calidade de vida da sociedade. Pero que o faiga un grupo dentro do ámbito privado e, ademais, que o faiga con objetividade ten doble valor, porque eu, como xestor público xa con ampla experiencia no ámbito local e provincial, teño asistido pois na época da crise e, por tanto, onde había, digamos, que un escrutinio social no ámbito da política exacerbado, incluso mediático, pois temos lido pois indicadores de entidades privadas que medían a moralidade da xestión pública. É dicir, que se pagabas a moralidade, digamos que no indicador estabas arriba, se non pagabas, estabas en tela de xuizo. Eso foi así, fai 3 ou 4 anos. Non ocorre con este atlas, é de agradecer que o faigades por convicción e nós que tamén o asumamos o reto de aprender con vos conxuntamente. Decía ahora Gumersindo, falaba dun indicador que é a proba das carteiras, da moralidade. Eu non coñecía. Casi máis que medir a sustentabilidade dun país, midamos a moralidade desa sociedade. Pero eu vou vos contar unha anécdota rápida que me ocorreu como presidente da Deputación, que creo que indica tamén a moralidade dun país, máis que incluso o propio test. Percorrendo o tecido económico da provincia, que é habitual en nós, chegamos a unha pequena conserveira moi antiga, que tiña 70 anos, e que pasou por vicisitudes nun sector que, cando se industrializou, pois aquelas que non se adaptaron ao novo sistema, pois ou pecharon, o 90%, ou tiveron dificultades. Esta sobreviveu porque tiña un conserveiro xaponés que visitou Galicia para comprar materia prima e enviar a lata xa elaborada dende aquí. Esa conserveira, durante casi 30 anos, traballou para esa conserveira xaponesa. Nun momento determinado, o xaponés desapareceu. 30 anos despois, pois cando eu fun de visita, deixando unha débeda de 7 millóns de pesetas ao cambio. Cando eu visitei esa conserveira, me decía o xestor, que era neto do fundador, que acaba de recibir unha carta do neto do xaponés pagando os 7 millóns de pesetas na actualidade. É unha aprendizaxe como sociedade que creo que pulveriza calquer récord de modalidade como sociedade, como anécdota. Pero sí, de verdade, que agradecer ao equipo que elaborou tamén dende a Universidade e dende CECUBO este atlas, que para nós é un aliciente, que saibades que sempre o temos en conta porque somos moi deso, de mirar indicadores, saber como nos vai a nós e aos nosos e nosas, e, por tanto, seguimos con moita atención á evolución deste atlas. Creo que, ademais, os que, como todos, podemos viaxar a nivel nacional, incluso internacional, e podemos comparar a calidade de vida nas cidades, eu creo que tamén o podemos comprobar. Creo que a evolución de Galicia e de España é unha evolución máis que positiva. Digamos que conxugamos precisamente, creo que bastante ben, o que é a evolución destes indicadores de maneira correcta dende o ámbito público, dende a xestión pública. Por lo tanto, agradecervos outra vez que sigades persistindo en que este atlas se consolide, porque creo que redunda na mellora de calidade dos cidadáns. Moitas grazas.